A Pobra do Caramiñal celebra o vindeiro 28 de agosto a súa carreira popular. Contará con categorías dende a sub-6 ata a Máster 4 e estreará nesta edición a modalidade Zapatilla Inclusiva. Os amantes do atletismo contarán este mes de agosto cunha proba xa tradicional na comarca. Trátase da 13ª edición da Carreira Popular Concello da Pobra do Caramiñal, que pertence ao 5º circuito 4 carreiras, unha meta e o 8º circuito provincial de carreiras populares da Deputación da Coruña. É unha competición con moito arraigo na que se agarda unha participación elevada. Interesa moito a xente porque está aberta a persoas federadas e non federadas e as categorías empezan dende a sub-6 ata a Máster 4 e tamén este ano haberá unha categoría inclusiva que se chama Zapatilla Inclusiva para persoas con diversidade funcional, entón está aberto a moitas persoas, non? Empezará o día 28 sobre as 11 menos cuarto da mañá na rúa Xerardo Fernández Albor e a meta vai ser na Plaza Alcalde Segundo Durán. O percorrido por rúas cercanas ao mar, Areais, Venecia, Caboteira, Castelao. O tempo da duración das probas reducirase xa que se mudou o percorrido do circuito. Comezará coa carreira de sub-10 que dará unha volta á Praza Maior percorrendo 650 metros. Logo, a continuación, sale a sub-12 cunha volta hasta o Peirao Comercial, cumprindo unha distancia de 1250 metros. Logo, a sub-14 completarán unha volta pequena e máis unha volta grande ao Peirao, completando 1800 metros aproximadamente. Logo, ás 11:30 horas, saldrá o resto das categorías, no cal participan tamén o sub-16 e Zapatilla Inclusiva, no cal na primeira volta, a paso por meta, xa entran en meta para completar 3900 metros aproximadamente, e o resto das categorías completan 2 voltas hasta completar os 8000 metros, incluso a partir de sub-18 hasta a categoría Máster. Ao finalizar as probas desenvolveránse as carreiras sub-6 e sub-8, e unha vez que remate a competición será quenda da entrega de premios. Terá lugar sobre as 13:30 horas na Praza Alcalde Segundo Durán. Entregaránse medallas a todos os participantes da categoría sub-6 e sub-8, trofeos aos 3 primeiros clasificados e clasificadas das demais categorías e haberá premios en metálico e agasallos para os 5 primeiros homes absolutos e as 5 primeiras mulleres absolutas, que irán desde 200 euros, 100 euros, 75, 50 e 30 euros aos 5 primeiros e primeiras. E tamén contaremos con servicio médico e servicio de fisioterapia. Os interesados en participar poderán inscribirse a través da web msports.es cun custe de 6 euros para os maiores de 18 anos. A proba está organizada polo Concello Pobrense, a Asociación de Atletismo do Barbanza e a Federación Galega de Atletismo, na que colabora tamén Protección Civil.